Aí teñen imaxes do Charlotte Coliseum na cidade de Charlotte, a presentación dos dous equipos. Horace Grant, como viron aí, con número 54, con número 33, Scottie Pippen. Atención a este home, o fiel escudeiro de Michael Jordan. Bill Cartwright, center de Chicago. John Paxson, con número 5, escolta de Chicago. E a gran estrela, non só de Chicago, sino de a NBA, Michael Jordan. O adestrador Phil Jackson. E aí ven como se pon en pé o público para recibir en pista o quinteto formado por Kelly Tripucka con número 7, Armon Gillian, número 45, un rookie, junior sería en Europa, Reid. Aí a quen lle falábamos antes, Rex Chapman, un home importante dentro do esquema dos Hornets, e Del Curry, con número 30. Dick Harter, o adestrador deste equipo. E o aspecto que presenta o Charlotte Coliseum, completamente abarrotado. Lembren que Charlotte é unha das novas franquicias, como lles dicíamos, no draft de expansión da NBA nas dúas últimas temporadas. O primeiro balón do partido para os Bulls era John Paxson, movendo moi ben o balón por o perímetro conxunto de Chicago. Balón picado aí para Cartwright, que saca fora. Novamente para Cartwright, co seu tiro tan característico e peculiar, conseguindo a primeira canasta do partido para Chicago, 2-0. Del Curry. Non se atreveu a tirar Chapman, que no si o fai Armon Gillian e anota a primeira canasta de Charlotte, empate 2. Jordan, Cartwright, facéndose un sitio, sacando a primeira falta persoal do partido para Reid. Vai a dispoñer de 2 tiros libres Bill Cartwright, un center que cumple a súa 10ª temporada como profesional procedente da Universidade de San Francisco. 3 puntos para Chicago, os 3 puntos conseguidos por ese home, polo center Cartwright. Tamén anota o segundo tiro libre, 4-2. Atención a Chicago, que presiona sobre o saque de fondo de Charlotte, unha presión que non fructifica. Saiu ben perfectamente dela o equipo dos Hornets. Atención a esa penetración perfecta que remata en canasta e a recuperación de balón de Charlotte. Saca de fondo, con serios problemas, moi complicado sacar ese saque de fondo. Atención a esa canastra conseguida por Rex Chapman, un auténtico especialista en lanzar bombas, como vieron aí, de 3 puntos neste caso, que coloca por diante a Charlotte 4-7, a primeira vantaxe que ten no partido. E continúa empeñado Bill Cartwright en que todo o xogo ofensivo recaiga sobre ele e conseguir sacar a segunda falta personal de Reid. Aí están vendo as chaves para unha hipotética victoria de Charlotte. Entre elas, seleccionar ben o seu tiro e unha
tarefa que vai a recaer fundamentalmente en ese número 3, Rex Chapman. Ten un ano de experiencia profesional na pasada campaña procedente da Universidade de Kentucky. Charlotte que se vai no marcador 5-9. A Michael Jordan, que ainda non se lle viu en todo o partido, hai unha boa marca neste caso de Rex Chapman. Curry, Tripucka, que ben viu aí Tripucka colocado perfectamente a Armon Gillian. Este non tivo máis que machacalo aro de Chicago e ata o momento a sorpresa que se está dando neste partido, porque vai dominando con comodidade no marcador Charlotte. Boa defensa agora de Chapman sobre Jordan e hai recuperación de balón do equipo de Charlotte. Aí vieron repetida esa acción anterior co perfecto movimento dese home que lanza aí e consigue anotar Kelly Tripucka. Atención a Chicago, que se quedou clavado nos 5 puntos por 13 que leva a Charlotte. Vaya balón que acaba de regalar Michael Jordan. Atención a xogada, Tripucka non entra, pero recupera ese rebote Reid, que aí está picando perfecto para Chapman dentro. E hai tempo morto evidentemente de Phil Jackson e os aficionados de Charlotte que non o creen. Que a 9 minutos para o remate do primeiro cuarto o seu equipo gañe de 10 puntos a todo un dos equipos favoritos da NBA. Mentres ven aí repetida esa gran acción, ese pase picado de costas, aí o están vendo dese home que ven aí, Rex Chapman. Están vendo as porcentaxes 1 de 2. Leva ata o momento Chicago por 7 de 9 en canastras intentadas e convertidas. Boa defensa de Del Curry. E Chicago non está xogando cómodo. Cando Michael Jordan non xoga, non entra en xogo, tampouco entra, fíxense vostedes, Scottie Pippen, o xogo do equipo recientes. E atención agora, Jordan dentro. Isto pode supoñer o despertar de Jordan e, polo tanto, despertar do seu equipo, que consigue sair desa cifra de 5 puntos no que se quedara clavados. 7-15, continúa mandando Charlotte. Que pase lle acaban de meter e acaba de desaproveitar Reid. Recupera balón Chicago, Jordan machacou. 4 puntos consecutivos de Jordan. Volven a colocar a Chicago dentro do partido. 11-15, 9-15, perdón. E pode haber aí unha nova recuperación de balón. Fíxense vostedes como buscan a Jordan unha e outra vez, que consigue 6 puntos consecutivos para o seu equipo con esa acción. 11-15. Estamos no primeiro cuarto do partido. A atención a Tripucka. Balón para Reid, perfecto dentro. Fase de partido no que os dous equipos alternan acertos ofensivos. O balón ya acaban de meter a cargo aí dentro. Erra no seu lanzamento. Rebote defensivo perfecto, neste caso para Curry. Picou aí ben para Gilmon. Recupera Chicago e novamente Michael Jordan, que, como les decíamos, encárgase de capitanear esa reacción do seu equipo no marcador. Lanzamento moi forzado que non vai a entrar de Del Curry.
Scottie Pippen para dentro, 2 puntos. E agora o tempo morto, evidentemente, de Dick Harter. Aí o ven, porque Chicago pónselle a tan só 2 puntos. Ese é o mate excepcional de Michael Jordan, que como dato curioso hai que decir que, bueno, todos vostedes xa saberán que non se quiso presentar a última edición do concurso de mates no All-Star Game que se disputou en Miami a pasada fin de semana, porque di que hai que darlle entrada a xente nova, que hai que ver caras novas. Aí está xogando Charlotte. Ese que ven con o número 30 é Del Curry. O lanzamento de Chapman, sáese. E o balón finalmente para Chicago. Con tranquilidade Paxson. Jordan, inconfundible nos seus movimentos, vaya balón para Carguay, que erra no seu lanzamento. E aí falta persoal en ataque de Nelly. Ese número 45 que vieron aí recén incorporado ao xogo. Unha das incorporacións do equipo de Chicago nesta temporada. Atención ao lanzamento de Tripucka, que non entra. Falábamos ya antes da selección de tiro, fundamental para o equipo de Charlotte ter unha boa selección de tiro neste partido se quere sorprender o equipo de Chicago. Ese que vieron aí, Stuart Gray, número 55, tamén casos moitos incorporado ao xogo, lanzamento cómodo, convertido sin ningún tipo de oposición por Armon Gillian. Jordan. Busca unha acción individual Jordan. Non están vendo unha acción anterior con esa canasta cómoda de Armon Gillian. E buscando a Jordan. Bloqueo de Carguay. Preto da liña de 3 puntos. Ese tiro de 2 dentro. Vai a facilidade deste home para solventar os 1 para 1 co seu defensor. 17-19, estamos no primeiro cuarto de partido. A piques de recuperar Chicago, vaya pelotazo que se acaba de xogar nesa acción Tripucka. Jordan non entra, vamos a ver ese rebote, finalmente controlado perfectamente por Del Curry. Chapman non entra. O rebote sin problemas para Nelly, buscando a Jordan. Deixa para atrás, para Paxson. Jordan, línea de fondo, saca para Carguay. Paxson, amaga. Dentro. Empata Chicago partido. Lembren que fora dominando no marcador nos primeiros compases. Rápidamente se puso Charlotte por diante. Chegou a ter unha vantaxe de 10 puntos con 15-5 e agora 19-19 no marcador. Atención, Tripucka de 3, non entra. O rebote poderoso para Gray. E 2 puntos para Charlotte. Paxson. Pide o balón Carguay, meteu o pé Del Curry. O balón vai seguir a banda para Chicago, mentres ven aí repetida a acción anterior, ese perfecto movimento de Stuart Gray, a quen ven aí ese center blanco, procedente da Universidade de UCLA. Jordan,
Que movimento de Michael Jordan, se lle entra eso, é para quitarlle o sombreiro. A él non conseguiu a canastra, si os 2 puntos foron para Chicago, 21-21. Tripucka novamente, non consigue anotar tampouco. O rebote para Nelly, que busca evidentemente a Michael Jordan. Intentaba colarse e polo medio hubo falta persoal de Stuart Gray. Está en pista con número 32 polos Bulls, Bill Purdy. Na liña de tiros libres Michael Jordan, quen cobrou unha auténtica millonada por lucir unha determinada marca de calzado deportivo no partido do All-Star Game. Aí ven a Tyrone Bogues. Ese home que se gañara o aprecio dos aficionados españois pola súa diminuta estatura e pola vivacidade do seu xogo. Un home tremendamente molesto, pegaxoso en defensa. A súa estatura permítelle un tipo de defensa pois moi molesta. Chapman. Lanzamento de Gilliam dentro. Como ven, o marcador mantense en empate a 23. Con moitos problemas agora Chicago para solventar esta acción ofensiva. Vamos a ver finalmente nese balón tremendamente complicado. Aí está explosivo Bogues, a ver que fai. Gilliam dentro. Está en pista e ven con número 14 Craig Hodges. Non soubo sacar neste caso a falta persoal de Chapman e este que bota o balón fora no lanzamento de Hodges. Bon bloqueo para ese lanzamento cómodo de Scottie Pippen. Estamos nos 2 últimos minutos do primeiro cuarto. O marcador en 25-25. E vamos cara a un marcador centenario. Atención a ese conato de enfrentamento entre Neely e Reid. Aí van ver a repetición de como se pelea por ese balón. Pero a rápida intervención dos colexiados fai que aí non pase nada de nada. Reanudouse xa o xogo. Aí está perfecto Chapman no control do balón, metendo dentro para Reid. Tripucka, Reid dentro. Scottie Pippen, 25-27 para Charlotte. Hodges metendo, aí ven ese balón interior que non entra. Contraataque rápido que non consigue anotar ou facer fructificar Tyrone Bogues, pero vai a continuar Charlotte ca posesión de balón, posto que non houve un bon control no rebote defensivo por parte de Chicago. Tyrone Bogues.
Tripuca, quen lle rouba a carteira perfectamente. Scottie Pippen. Lanzamento convertido sin ningún tipo de problema nesa acción cómoda que viron por aí de Hodge, que coloca o marcador en 27-27. Medio minuto para a conclusión do primeiro cuarto. Reid, que bonito fixo, non conseguiu anotar. Rebote defensivo ben pechado agora por Chicago. Vai a esgotar a posesión ao máximo. Aí se queda Scottie Pippen no centro do campo, deixando que pasen os segundos. Nos 8 agora iniciará a xogada ofensiva. Hodge para dentro, 2 puntos. Aí vai Box. Conclusión do primeiro cuarto. Un primeiro cuarto realmente entretenido, con ese marcador de 29-27. E como poderon vostedes comprobar, primeiras avantaxes para Chicago, aínda que posteriormente se ven aí a Phil Jackson e a súa primeira temporada como adestrador de Chicago, como poderon ver no rótulo. Perdón. A ver que nos depara este segundo cuarto. Hai que agardar, cando menos que seña tan movido como o primeiro. Aí ven aos tantos porcentos, 12-20 para Chicago, 13-27. Mellorou moito Chicago a súa porcentaxe nos lanzamentos ata situarse por riba do 50%, como poderon ver. Ese Rex Chapman que tira de 3 non entra. Rebote para Scottie Pippen. Agora sí hai canasta de Chicago, que se vai 4 puntos arriba no marcador. Tyron Box. Tampouco anota Charlotte nesta ocasión por mediación de Robert Reid. Un profesional xa veterano, 11 temporadas de experiencia avalan a súa estadía na NBA. Aí está Chapman. Hai falta. Hai falta ese home que ven aí, que é un rookie, Stacey King, número 34. Un 4, por utilizar unha terminoloxía de baloncesto FIBA. Un forward center procedente da Universidade de Oklahoma, que xa poderon ver na temporada pasada, na Final Four da NCAA da temporada pasada. Le continuará sacando de fondo Charlotte Hornet, que vamos a ver si baixo os toques do sétimo de caballería inician o ataque aro de Chicago. Aí está, non entra. Vaya pelotazo que se acaba de xogar nesa acción Chapman, pero menos mal que a xogada foi tan desastrosa por parte de Chicago. E agora sí hai canastra, logo de varias imprecisións por parte dos dous equipos. Digo que ser Reid quen conseguise anotar canasta. Vamos a ver que está en momento dulce de xogo o equipo dos Hornets. Hai canastra de Tyron Box. Por aí volve a estar xa en cancha Michael Jordan. Stacey King non entra. Box no contraataque. Busca acción individual, 2 puntos. Aí están vendo o home máis baixo de toda a NBA. Tempo morto de Phil Jackson.
A 9 minutos 18 segundos para o descanso do partido, o marcador sinala 33-33 e teñen o protagonista desta reacción de Charlotte, que deu esa asistencia e conseguiu os 4 últimos puntos do seu equipo. Moi difícil defender este home co bote baixo de balón que dá, e teña a súa media por partido de 8,4 puntos, 10,4 asistencias. Tyrone Bogues. Marcador 33-33. Hodge. Pide o balón Jordan. Non ben claro o pase. Hai falta. De Robert Reid. No, de Catterson. Defensa ilegal, sinalaron os colexiados. Houbo tiro transformado por Michael Jordan. Agora sacará de banda o equipo de Chicago. Jordan para dentro, se vai Jordan. Vale a canastra de Michael Jordan, espectacular nesa acción, imparable nun para un este home. Sería, sin lugar a dúbidas, digno de ver. Sería unha mágoa que de realizarse, de levarse a cabo o xa famoso un para un que queren facer Michael Jordan e Magic Johnson. Sería unha mágoa que este fose en privado e non podésemos disfrutar das excelencias que nos poderían deparar, sin lugar a dúbidas, os hoxe por hoxe dous mellores xogadores do mundo do baloncesto. Como sale Tyrone Bogues desa presión? Saliu perfectamente do drop. Atención a ese lanzamento que non entra. Jordan, que ben moveron para Cartwright. ...39-33, un parcial de 6-0 desde o tempo morto. Se ve que Phil Jackson leu a cartilla aos seus homes, porque estes se espabilaron. Agora a racha, o parcial de 6-0 rompeu no Charlotte. 39-35. Jordan. Vaya balón lle acaba de dar a Cartwright. Este que non consiga anotar, vaya gorro que lle meteron. Atención a Tyrone Bogues picando o balón aí, perfecto. Vaya acción tan espectacular que concluye con esa falta personal de Michael Jordan sobre Robert Reid. Este evidentemente non verán vostedes este partido. Un anuncio da TNT dos próximos partidos a transmitir. Un San Antonio Spurs con New York Knicks. Sería interesante ver ese duelo David Robinson, Pat Ewing. Uns Knicks de Nova York, perdón, que como saben vostedes, na vindeira edición do Open McDonald's serán os representantes da NBA. Un Open McDonald's que se vai a disputar en Barcelona, segundo acordou a semana pasada a NBA en Miami. Aí está xogando Bill Cartwright. Vai a valer esa acción? No. Hai pasos claros de Bill Cartwright. Aí está Tyrone Bogues. Balóns perdidos, 5 Chicago, 4 Charlotte. Dentro. Reid acaba de anotar esa canastra que empata o marcador a 39 puntos. Novo balón para Tyrone Bogues. Atención á velocidade deste home e o seu gran pase que non foi aproveitado por Reid. Entra en pista Armon Gilliam con o número 45 para emparellarse ben con Bill Cartwright.
Jordan. Pippen. Jordan. Dentro. ...41-39, 6,5 para o descanso. Marcador que pensamos que vai a ser centenario, pero ademais de longo neste partido. Atención a piques de recuperar, pero esta acción vai a solventar con falta persoal. Esta última canasta repetida de Michael Jordan. Entrou en pista John Paxson. Moitos problemas para os dous equipos, aínda que nesta ocasión Bill Cartwright conseguiu recuperar antes de que o balón se fose fora. Aí está precisamente Cartwright, moi bulideiro durante todo o partido. Estamos nunha fase de desacertos por parte dos dous equipos, como moi descentrados. Vaya carrerón que se acaba de pegar Tyrone Box para chegar ao fondo da pista e perder o balón. Os dous equipos están actuando por rachas moi similares. Están en racha anotadora os dous, alternan canastas. E cando están en erros tamén erran simultaneamente os dous equipos, o que permite que o marcador vaya igualado cando estamos na recta final do segundo cuarto, ou seja, a piques de chegar ao descanso do partido. Atención ao lanzamento de Reid, que non entra. Pippen. Paxson. Intentaba meter a cargo aí. Atención a recuperación do balón por parte de Charlotte. Perfecto. Hai canastra de Armon Gilliam. Jordan. Hay canastra, como vieron ahí, de Bill Cartwright. Lanzamiento muy malo a cargo de Del Curry. Ahí están viendo la última recuperación de balón por parte del equipo de Charlotte, que remató con esa canastra do número 45, Armon Gilliam. Paxson. A porcentaxe sigue sendo no tiros favorable superior a de Chicago, que ten un 58% por un 48% Charlotte. Ese Scottie Pippen, yendo para Jordan, sacou fora perfecto para Horace Grant, que anotou dous novos puntos para Chicago, 47-41. Atención que nos 4 últimos minutos vai ser Chicago de 6 puntos, e isto pode ser moi peligroso, que o equipo de Michael Jordan se vaya a descanso con unha renda importante. Tyrone Box, Rex Chapman, que voltou a pista. Box. Atención a esa auténtica bomba que acaba de tirar Del Curry. 47-43. Jordan. Atención a Jordan. Dentro. Reclamaba nesa acción Tyrone Box que se xogara o balón por riba do aro, pero os árbitros non entenderon así. Deron por válida a canastra de Michael Jordan. Agora a falta de Chicago. Aí está vendo esa última acción de Michael Jordan.
E pode ser que Horace Grant tocase o balón por debaixo do aro. Mientras tanto, aí están vendo nos lanzamentos a Armon Gillian. Paxson. Pippen. Paxson. Jordan. A piques de perder. Recupera Tyrone Bowles botando de abaixo o balón. Tripuca. O cámara polo chan con Tripuca. Vamos a ver, finalmente consigue anotar. Armon Gillian saca falta persoal, vai a ter tiro adicional. Volve estar Charlotte no partido 49-47 nos 3 últimos minutos. Decir que o equipo dos Hornets tivo incorporacións de ilustres veteranos da NBA. Non conseguiu nas súas seleccións de draft unhos bons xogadores rookies, nin tampouco nas súas seleccións de draft de expansión. Atención a esa acción que acaba con canastra de Horace Grant. Y ahí está Tyrone Bowles. Tripuca. Intentaba picar un balón aí para Armon Gillian. Os colexiados que vin que deu co pé, por lo tanto, balón novamente para os Hornets. Vaya asistencia de Michael Jordan. Saca de banda Tripuca. Bowles. Chapman. Non entra. O rebote para Scottie Pippen, que sufre falta persoal. Scottie Pippen. Michael Jordan. Apoyándose no tabuleiro dentro. 53-49, 1-40 para a conclusión do segundo cuarto. Atención a Tripuca, non entra, non hai boa selección de tiro. Nestes momentos por parte de Charlotte, recuperou en primeira instancia Bowles, pero finalmente o balón para Chicago. Atención a ese lanzamento que non entra de Scottie Pippen. Ese Michael Jordan. Agora sí. Scottie Pippen no segundo intento, no mismo ataque, conseguiu dous novos puntos que sitúan o seu equipo 6 por riba, 55-49, cando estamos agora a 1 minuto para o descanso do partido. Chapman. Armon Gillian, que era quen tiña o balón. Conseguiu sacar unha falta persoal, mentres ven repetida esa última acción. Que gran visión de xogo de Michael Jordan para meter o balón perfectamente aí para que Scottie Pippen consiga eses dous últimos puntos que viron para o seu equipo. Baixe Horace Grant ao banco, salta novamente a cancha Nelly. Tyrone Bowles. Tripuca, que captura o seu propio rebote ofensivo, e agora sí. ...35 segundos para a conclusión. Vale, xogada acaba de facer Scottie Pippen. A saber se dan por boa esa canastra. A falta foi de Tripuca, que non parece excesivamente conforme coa decisión dos colexiados.
A canastra foi boa, o tiro adicional tamén se convertiu. Estamos a piques de chegar ao descanso do partido. Sacando aí Chapman para Tripucka, dentro. Jordan, 24 segundos agora. Por lo tanto, hai un mínimo de 2 posesións de balón. Estaba mirando Jordan para Phil Jackson no banquiño. Aguantará o balón ata a posesión, ata o final. Scottie Pippen. Busca a Jordan, 7 segundos, 5. Deberá de tirar agora. Aí está. 2 segundos, 5 centésimas para facer xogada Charlotte. Vamos a ver. Chapman. Desde o medio campo había para avanzar tempo suficiente, ou cando menos para intentar provocar unha falta persoal, pero Rex Chapman decidiuse por tirar desde o medio campo, pois para o que viron, para deixar no descanso ese marcador de 60-53 favorable a Chicago. Michael Jordan 24 puntos, Scottie Pippen 11. Eses dous homes aupan ao seu equipo ata ese 60-53 no descanso do partido. Xa decíamos que o marcador que iba moi elevado. Son dous equipos estes que non se andan con moitas cuitas defensivas. 18 puntos para Gillian, máximo anotador dos Hornets. As abellas de Charlotte. Din que na cidade de Charlotte se produce a mel, o mel máis rico de todos os Estados Unidos. De aí o seu nome de Hornets. Atención a esa acción de Paxson. Que concluí, como viron, con falta persoal. Aí está o número 5, John Paxson, sexta temporada na NBA procedente de Notre Dame, errando o seu primeiro tiro libre. A pesar de que teñen un 80% de porcentaxe nos lanzamentos de tiros libres. 61-53. Chapman, moitos problemas para pasar a campo de Chicago. Finalmente hai falta persoal de Michael Jordan. A segunda falta persoal. Tripucka. Reid con problemas para controlar. Finalmente que no falla Michael Jordan, el mismo sube o balón.
aproveitando perfectamente ese bloqueo para conseguir 2 novos puntos. Atención a Paxson, que vai a presionar sobre o saque. Aí está Rex Chapman. 10 puntos arriba. Chicago pode romper o partido neste inicio de terceiro cuarto de equipo de Michael Jordan. Vamos a ver si isto é así. Aí está Tripucka, vaya lío que se fixo. Non anota. O rebote para Armon Gilliam. Reid tampouco anota. El mesmo captura o balón, pero cae polo chan. Tripucka. Ese del Curry. El público que se empeza a enfadar. Vaya tapón que acaban de colocar ya Tripucka. Chapman dentro. Pois sí que lle costou traballo a Charlotte conseguir anotar nesta acción ofensiva. 63-55. Que bonito o quiso facer aí Scottie Pippen para Michael Jordan. Este que consigue sacar. Recibe novamente Jordan. Paxson de 2. Non entra. Scottie Pippen. Paxson. Pippen. Bill Cartwright, Paxson, Jordan. Qué bonito movimiento de Michael Jordan, non entrou, rebote para Tripucka, vamos a ver Chapman, falta de John Paxson. Aí están vendo o tapón impresionante de Horace Grant. Saese ese segundo lanzamento de Rex Chapman. Atención a Horace Grant, 2 puntos. Estás marchando no marcador Chicago. As diferencias cada vez son maiores. Aí está Del Curry. Picando para Reid. Tripucka. Reid. Agora hubo un despiste defensivo de Bill Cartwright que propiciou que desde o poste intermedio anotase Reid. Atención a Michael Jordan. Cartwright, lanzamento característico de Cartwright que non anota, rebote para Jerry Red. Atención a ese tiro de Chapman que non entra, o rebote para Gilliam. Chapman, Gilliam. Estás esgotando a posesión do balón a Charlotte. Atención Tripucka, ese lanzamento a desesperada que non entra, pero aí estaba. Vaya o que acaba de errar Reid. Fíxense vostedes o que acaba de errar Reid. Menos mal que cando menos sacou unha falta persoal. E continúa o seu equipo ca posesión do balón. Con moitos problemas para buscar unha liña de pase Gilliam. Aí está Chapman dentro. Scottie Pippen. Jordan. Dentro. A diferencia situada ahora nos 7 puntos, 67-60. Chapman. Atención ao duelo que están mantendo agora man a man Chapman, Rex Chapman con Michael Jordan. Os dous bombardeiros dos seus respectivos equipos, ese Bill Cartwright. Atención, John Paxson, Jordan. Pippen metendo dentro aí para Cartwright, non entra. Iba o rebote Michael Jordan, recupera Charlotte, vamos a ver, Chapman dentro.
Está en vena anotadora Rex Chapman. Debe de tirar todo cando lle veña a mao, porque está claro que hoxe, se tira unha zapatilla, entra ya Chapman. Jordan. Que balón tan bon lle deu a Scottie Pippen. Houbo falta de Tripucca. Hai tempo morto de Charlotte Hornets con marcador de 67-65 a 6:53 para a conclusión do terceiro cuarto. Aí ven a tripla anotada por Rex Chapman. Aí o ven o artífice da remontada do seu equipo, de que conseguise poñerse a tan só 2 puntos de diferencia do equipo de Michael Jordan. Unha diferencia que se amplía agora logo de que Scottie Pippen anotase desde a línea de tiros libres. 68-65. Decídese pola acción individual Reid, conseguindo anotar 2 puntos, 68-67. Michael Jordan. Scottie Pippen, Paxson. Pide o balón cargo e aí recibe, saca fora para Paxson de 2. Dentro. Del Curry. Novamente os sones da caballería americana para tratar de que o equipo de Charlotte desplegue todo o seu saber ofensivo, pero a verdade é que lle está costando moito traballo neste terceiro cuarto superar a defensa de Chicago. Saca Tripucca para Chapman, que cousa quiso facer Chapman, non lle saliu ese Scottie Pippen. Atención a Jordan, que cortaba por abaixo, non o viu Scottie Pippen, aí está co balón. Ese Paxson non entra. O rebote de Horace Grant. E posterior lanzamento que tampouco entrou. Del Curry. Manteñen os dous entrenadores, os dous quintetos iniciais en pista, porque a verdade é que o partido podese decidir neste cuarto. Atención, canastra de Horace Grant, a máis vai a dispoñer de tiro adicional. No, era Scottie Pippen. Aí ven o contraataque de Paxson para Pippen. Non anota adicional, o rebote para Reid. Busca Del Curry. (72-67). Atención ao lanzamento de Del Curry, convertido. A 3 se colocou Charlotte. Atención a esa recuperación de balón. Vaya cousa que acaba de facer Del Curry. Recupera un balón perfecto, casi fai campo atrás e acaba tirando el soliño o balón fora. Impresionante. A pesar de que o seu adestrador, Dirk Harter, pois empeñase en que non perda moral o bonde Del Curry. Aí está xogando xa Chicago con esa canasta de Michael Jordan. Tripucca non entra. Rebote para Paxson, vamos a ver, a su derecha le va a Scottie Pippen. Jordan. Rex Chapman. Del Curry.
Tripuca hoxe non está entrando apenas en xogo, recupera o balón Chicago, vamos a ver Paxson que fai, buscar evidentemente a Michael Jordan. Que balón lle acaba de sacar a Bill Cartwright, que consigue 2 puntos. Auténticamente maravilloso ver xogar a Michael Jordan. Hai tempo morto solicitado por Dick Harter, vai a dar entrada en pista a Tyron Box. O seu equipo perde de 8 a 3,5 para a conclusión do terceiro cuarto. Busca o adestrador de Charlotte un revulsivo en forma de espírico, Tyron Box. Ese que ven aí é Phil Jackson, que cumpre a súa primeira temporada como adestrador no equipo de Chicago, que como viron aí está ganando a Charlotte 78-70 no terceiro cuarto. Vamos a ver Tyron Box como sale de aí, pois fácil. Con a falta, vamos a ver se Scottie Pippen ou de John Paxson. De Paxson. Anotó o primeiro tiro libre Tyron Box, erra o segundo, rebote para Cartwright. Pippen, Paxson. Hay canastra de Chicago, que se coloca a 9 puntos, 80-71, 3 minutos para a conclusión do terceiro cuarto. Tripuca saca a Naide, va partido máis malo de Tripuca ese. Novo tempo morto. Aí ven a cara que se lle quedou a Dick Harter, e non é para menos. Bueno, e aí temos a un fan de Michael Jordan. Están mirando tan para arriba os pequenos porque se están vendo nas pantallas gigantes do pabellón. Evidentemente por eso non quitan a súa mirada dese punto fixo. Aí ven a Michael Jordan, 34 puntos, 15 de 19. É a súa estadística neste partido, que podía incrementar nese lanzamento. Non o incrementou, pero que sí incrementou foi a conta anotadora do seu equipo Cartwright. Aí está Rex Chapman con el Michael Jordan, que recibe Tripuca, mete aí un balón dentro para Gilliam, canastra de Charlotte. Scottie Pippen, Jordan, que movimento tan bonito de Horace Grant, ainda que non tivo reflexo no marcador. Atención a Tyron Box, picando para Chapman, que bonita a acción agora de Charlotte Hornets. Marcador 82-75, Jordan, falta. Aí están vendo a acción anterior como pica perfectamente Tyron Box o balón para Rex Chapman. Este nunha acción perfecta de liña de fondo, cambio o balón de dereita a esquerda para gañar máis ángulo e anotar 2 puntos para o seu equipo.
entrada en pista de Stacey King. ...35 puntos Michael Jordan. Problemas para sacar o balón do seu propio campo para Charlotte. Vamos a ver. Tripucka. Como está hoxe? Tripucka, Kelly Tripucka. E vaya acción de Michael Jordan. Conseguiu 2 puntos, saca a falta persoal e, polo tanto, o tiro adicional. Este home, cando quere, apreta un pouco o acelerador e é capaz de romper el solo partido, como xa demostrar no primeiro cuarto. Anotou tamén o tiro adicional. E aí está o marcador, 86-75, xa gaña de 11 puntos Chicago. Tyron Brooks. Vexen como a porcentaxe de Chicago se mantén corrido 50% sempre, 61 agora, 48% para Charlotte, e ainda vai baixar máis esa media logo de que errara Armon Gillian. Jordan, Tyron Brooks, Chapman dentro. Scottie Pippen. Último minuto do terceiro cuarto. Que bonita acción agora de Stacey King, anotando 2 puntos para o seu equipo, 88-37. Medio minuto. Box lanzando de 2. O balón que se sae, vamos a ver ese rebote para o propio Tyron Box. Deberá de, efectivamente, de controlar este ataque, realizar un só ataque, porque estamos a 10 segundos para a conclusión do terceiro cuarto. Chapman non entra, quedouse moi curto, 2 segundos. Scottie Pippen non entra. Chegamos pois á conclusión deste terceiro cuarto con a vantaxe tamén para Chicago. Segundo van pasando os cuartos, a vantaxe vai en aumento, 88-77, como ven aí. Xa son 11 puntos, 29-27 no primeiro cuarto, 60-53 no segundo, 88-77 na conclusión do terceiro cuarto. E aí ven a mascota, evidentemente, dos Hornets. Pois ten que ser un Hornet, unha abella. Ahora sí que pensamos que xa vamos a presenciar un carrusel de trocos no equipo de Chicago, cando menos se mantén a diferencia no electrónico. Tyron Box. Gillian. A falta persoal de Neely. Tyron Box. Atención a ese lanzamento que non entra de Robert Reid, o número 50 de Charlotte. Jordan. Bloqueo de Stacey King, que está a piques de perder. Jordan indica que tire, este tira desesperada, casi lle pega o electrónico que sinala o tempo de posesión de balón. Impresionante o lanzamento de Stacey King. Algún adestrador de atletismo quedaríase prendado da súa forma de lanzar peso, porque era o que parecía que facía co balón en vez de lanzar a canasta.
Tyron Box. Aí está Reid. Vaya robo de carteira que acaba de facer Scottie Pippen. Vamos a ver 3 para 3. Párase, arriba. Non entra. O rebote para ninguén. Aí hai falta persoal. E a quen se lle pita nestes casos? Pois son rookie, a Stacey King. Para desespero de Phil Jackson, pero nestes casos, cando hai involucrados un rookie e un veterano, pois evidentemente a falta non lle van a pitar ao veterano, que para algo outro é un novato. Agora sí conseguiu anotar Robert Reid. Pippen. Boa presión agora de Tyron Box. Enfadado Phil Jackson. Con problemas no saque o conxunto de Chicago. Vamos a ver quen busca Scottie Pippen agora. A Stacey King. Recuperación de balón por parte de Tyron Box. Non andivo moi fino nesta acción del Curry. Perdeu un balón de ouro e este pasa novamente a posesión de Chicago. O balón que se lle quedou detrás a del Curry. Houbo unha técnica, a esa me que ven vostedes aí, a Phil Jackson, que non foi aproveitada por o equipo dos Hornets. Nelly. Vaya balón que se acaba de xogar Craig Hodges con número 14. Obrigou a Scottie Pippen a realizar falta persoal. Aí ven, Charlotte 15 balóns perdidos, 11 Chicago. Ese era del Curry metendo para Reid. Box. Robert Reid. Que perde o balón, aí está xogando xa Chicago. Pippen. Craig Hodges. Non anda excesivamente fino ese Stacey King. Falta persoal de Scottie Pippen. Na liña de tiros libres, Armon Gillian. Agora sí anota Armon Gillian. Desde 12. Desde la línea de tiros libres para Armon Gillian. 8,5 para a conclusión, 90-81. Atención a este lanzamiento convertido por parte de Chicago. O partido con 11 puntos de diferencia para o equipo dos Bulls. Pensamos que os Toros acaban de sentenciar este partido, aínda que as abellas non están resignadas a entregarse. Aí está Tyron Box para tratar de demostrar isto mesmo. Reid non entra, rebote sen problemas para Chicago. Vaya gorro que acaba de colocar Armon Gillian. Tyron Box.
Está errando moitos ataques consecutivos o equipo dos Hornets. Hai tempo morto de Chicago e isto pódese pagar moi caro ao longo do partido, porque está 9 puntos abaixo, 92-83, e restan tan só 7 minutos e medio para a conclusión do partido. E Michael Jordan desde o banquiño de espectador. Aí ven Jordan, 38 puntos, en lugar de dúbidas, máximo anotador do partido. Hodge. Jordan que entrou novamente en pista. Tyron Box. Reid. Dentro. A 7 puntos se colocou Charlotte a falta de 7 minutos para o final do partido. Vamos a ver Jordan. Agora un bonito movimento por parte, pensamos que de Stacey King, que provocou a falta persoal de Stuart Gray. Anotado o primeiro tiro libre. Tamén entra o segundo lanzamento, novamente baixo no marcador Chicago. Atención a Tyron Box, que saca dese xeito para a red, que falla dese xeito. O rebote favorece a Michael Jordan. Non se decide pola xogada individual, apóyase en Hodge, este lle devolve o balón. Gran. Hai falta, non vai a valer ese ganaste. Vaise para o banco Gray, con número 55, Stuart Gray, center. Como les decíamos antes, a súa quinta temporada na NBA procedente da Universidade de UCLA. Michael Jordan. Este home encontra sitio por donde seña. Pítase a falta de Lillian, que non parece excesivamente conforme. Tampouco o adestrador do conxunto dos Hornets parece moi satisfeito ca decisión dos colexiados, e Michael Jordan aí errando o seu primeiro lanzamento. Anota o segundo tiro libre. E aí está Tyron Box rapidamente imprimindo velocidade a acción do seu equipo, que perde 10 puntos, 95-85. Aí está Rex Chapman, non toca nin aro. Increíble. Scottie Pippen para Michael Jordan. Poste medio, que balón lle acaba de dar a Scottie Pippen, este que non o creía. Recuperación de balón. Neste caso de Stacey King, 2 puntos. 12 arriba Chicago, a máxima diferencia do partido. Nos 6 últimos minutos do encontro. Deberá de recuperar en moi a prisa terreo perdido do equipo de Charlotte. Vai a ter oportunidade agora Armon Gillian desde a liña de tiros libres. Aí os teño, o número 45 de Charlotte, anotando primeiro, a 11. ...23 puntos no partido, 9 de 11 na liña de tiros libres, e vai se quedar en 9 de 12. Falta.
Jordan. Pippen. Jordan. Reverso fulgurante deste, non consigue anotar. Vamos a ver o contraataque de Hornet. Vaya tapón, isto é visto, pero cando menos conseguiu sacar unha falta. Pero vaya suicida Tyrone Box meterse aí debaixo, nada menos que de Orange Grant. Erra o primeiro lanzamento Tyrone Box. Entra Bill Cargo aí ven incorporándose ao xogo. Anota o segundo lanzamento Tyrone Box, presiona, atención Charlotte en todo o campo. Balones a Jordan, que este desfai a presión, pero vamos, volando. Aí o teño, Michael Jordan. Bloqueo de Cargo, lanzamento deste desde a liña de tiros libres. Non anota, rebote para Charlotte. Box. Chapman, que desapareceu totalmente do partido. Recuperación de balón de Michael Jordan. Cargo, Paxson, Jordan. Paxson non entra. Quinteto de gala de Chicago en estos momentos en pista, machacó Rex Chapman. ...97-89. A 8 puntos se colocó Charlotte. Y esto que se está acabando. Atención ao movimento de Cargo e a piques de perder hai falta. Aí ven a acción do mate anterior de Rex Chapman. Cargo aí que anota o seu primeiro tiro libre. Tamén consigue anotar o segundo lanzamento. De esta Tyrone Box colocando os seus homes en propio campo. 99-89 nos 4 últimos minutos de partido. Moito vai ter que apurar Charlotte se quere amarrar a victoria na súa propia cancha diante de Chicago. Ese número 34 é Reid, que anota 2 puntos. Michael Jordan, 99-91, a 8 se colocou Charlotte. Atención ao lanzamento que non entra, o rebote para Jordan, tampouco anota, finalmente faise que a captura Armon Gillian. Atención o diminuto Box, aí o ven, colocando os seus homes Rex Chapman. De 2 ese lanzamento de falta de Michael Jordan. A diferencia pode quedar situada agora en 6 puntos. No caso de que consiga anotar los tiros libres Rex Chapman.
Aí o ven vostedes errando estrepitosamente o primeiro lanzamento. A pouco máis nin dar. Anotando o segundo. Scottie Pippen para Michael Jordan. Aí tú sube o balón, tú resolve un ataque, tú fai as xogadas espectaculares que para currar xa estamos nós, deben de ser o que pensan os homens que son con Michael Jordan. Aí ven que o balón de acaba de dar a Scottie Pippen, que acaba de conseguir 2 novos puntos para Chicago. 101-92, 9 arriba Chicago, non anota Charlotte, rebote para Cartwright. Jordan. Lanzamento de Michael Jordan dentro. Tyron Bowles. Ese Gillian con bastantes problemas, a quien se le pita pasos. Ahí ven esa acción anterior de Michael Jordan, con qué rapidez es capaz este hombre de decidir a acción a realizar. Espectacular Jordan, cómo se foi da marca do seu contrario, como vai ata a liña de fondo, como remonta perfectamente para acabar a xogada nese mate. 1-22 para o final. Hai que empezar xa a buscar os tiros de 3 por parte de Charlotte, porque apenas hai tempo para remontar os puntos de diferencia favorables a Chicago. Jordan. Dentro. Bueno, tempo para o lucimento personal de Michael Jordan. No último minuto 107-92. Ese balón que non entra, o rebote para Chicago. Michael Jordan con toda tranquilidade, deixando que pasen os segundos. Vamos a ver un bloqueo de Cartwright, ten un Q impresionante para realizar ese tipo de bloqueos. O rebote defensivo para Charlotte. Atención a box de 3, non entra, 10 segundos. O rebote ofensivo vale esa canastra. Conseguida por Armon Gillian, hai falta personal, haberá un tiro adicional. Vexamos esa acción anterior que les decíamos, como remonta perfectamente desde la línea de fondo Michael Jordan para efectuar ese magistral mate. Jordan, que se baixa ao banco, non vai a xogar os últimos segundos de partido. Seis segundos para a conclusión. Aí se vai a deter xa o xogo, nin vai a haber último lanzamento a canastra. Partido que remata, pois, coa derrota do equipo que adestra ese home, Dick Harter, e a victoria do equipo que lidera este outro home, Michael Jordan, 107-95. Partido claramente